Vitoria do Unión no derbi comarcal co Abanqueiro. O Valiño caeu pola mínima ante o Caldas e a Esteirana gañou o seu primeiro encontro da tempada na primeira futgal. A fin de semana rematou con novos triunfos e derrotas dos equipos da contorna que están a disputar a primeira futgal. No grupo 5 viviuse un novo derbi comarcal. Nesta ocasión, o Unión e o Abanqueiro medíronse en asados e o triunfo quedou no municipal de Vilas. O Valiño non puido sacar nada positivo da súa visita ao Caldas, mentres que no grupo 2 a Esteirana sumou o seu primeiro triunfo da campaña. A emoción estaba servida no municipal de Vilas, onde se viron as caras o Unión e o Abanqueiro nun derbi de contrastes. O inicio foi equilibrado, pero os vermellos tomaron a iniciativa e pasada a media hora de xogo fixeron efectivo o seu dominio con 1-0, obra de Isma Cerqueiras, e no 38 ampliaron a súa renda logo do gol de Gabriel Ferreirós. Non conforme con iso, o xogador do Unión repetiu no engadido, xusto antes de enfilar vestiarios, deixando a Abanqueiro noqueado. Os adestradores moveron o banco, un pensando en manter ou incrementar a súa vantaxe e outro co obxectivo de acurtar distancias. O Unión non baixou o ritmo e no 65 Marcos Otero uniuse á lista de goleadores co 4-0. E nos minutos finais, Isma Cerqueiras, máximo goleador do grupo 5, repetiu para facer o definitivo 5-0. Os rianxeiros seguen terceiros, mentres que o Abanqueiro pasa a ocupar o 13º posto da táboa. O que tamén deu un paso atrás foi o Valiño, que de novo pecha cancelas tras a súa derrota no campo do Caldas e o empate do Agolada fronte ao San Martín. Os de Cabo de Cruz visitaron as Corticeiras, onde firmaron un encontro moi serio. A primeira parte estivo moi igualada, polo que se consumiron os primeiros 45 minutos co 0-0 inicial. Houbo que agardar o minuto 66 para celebrar o primeiro gol do choque, obra de Brais Rodríguez, co que se puxo por diante o Valiño. Os boirenses tomaron o mando no electrónico, pero en 5 minutos os locais deron ya volta ao marcador. Primeiro co empate no 83 e no 88 puxeronse por diante, confirmando a remontada. Nova derrota do Valiño, que o condena a ocupar novamente o último chanzo da táboa. E no grupo 2 a Esteirana deu a sorpresa e impúxose a un dos mellores equipos, o Tordoia, a domicilio. Os muradáns chegaron ao Manuel Juncal nunha situación case límite, a pesar de disputarse a 9ª xornada da Liga, polo que precisaban gañar para non descolgarse da loita pola permanencia. Os Alambara saltaron ao verde coas ideas claras e atoparon o punto débil do Tordoia para anotar no minuto 25 o único tanto do encontro, obra de José Antonio González. O Tordoia atopouse co muro visitante, que mantivo a súa mínima vantaxe ata o subío final. Gran triunfo da Esteirana, que se mantén último a 3 puntos da salvación.